xa estamos fartos e fartas de declaración. O que necesitamos son decisións políticas. Decisións políticas coa mesma rapidez, nin máis nin menos, pero coa mesma rapidez coa que o goberno de Raxó impuxo a reforma laboral. A caída do emprego, a caída da poboación activa, toda a crise social e industrial que tiñamos en Galiza, que se multiplica ca pandemia, ten un instrumento perfecto en mans da patronal para como afrontar esta crise. Polo tanto, o que veña en decembro será tarde, porque a saída da crise xa estará consumada nese atentado de novo que vamos a ver nas nosas condicións de vida e nas nosas condicións laborais. Sabedes que estes días, ademais, tamén se está a falar da ampliación dos acordos sociais dos ERTEs. ERTEs, por certo, feitos á carta, grazas a esta reforma laboral. ERTEs que non deron solución, máis ben o contrario. O que fixeron foi de fosa común, de miles de despedidos e despedidas temporais que aínda non foron quen de volver aos seus postos de traballo. Pero tamén vimos a caída brutal das rendas. Demostrouse, sobre todo nos sectores da hostelería e do sector servizos, a precariedade absoluta que había nos salarios e a caída das rendas e, polo tanto, a pobreza laboral que vimos, e que alguén nos dixo que a través desa renda mínima iba a dar solución e non se a cuestionábamos, porque efectivamente se nos estaba dando gato por lebre, como se puido comprobar e como se está comprobando. Non se camiñou nesa renda de integración social e laboral que desde a CIGA levamos anos pedindo, que é a única que dignifica unhas rendas mínimas para aqueles sectores populares que non teñen traballo nin teñen ingreso. E dixémolo tamén como a vixencia da reforma fiscal do señor Aznar iba a ter esa manifestación brutal como estamos sabendo agora, precisamente neste ano, neste exercicio fiscal. Curiosamente son os sectores máis empobrecidos da clase traballadora os que teñen que facer frente a declaracións da renda de pagamento inxusto mentre o capital sigue vivindo e campando as súas anchas con un sistema fiscal que lle perdona e lle permite todo tipo de inmunidade fiscal e de evasión de impostos. Pero nós non só apelamos ao goberno, apelamos tamén aos partidos políticos que sustentan ao goberno, que teñan máis atrevimento, que presenten iniciativas nese Congreso dos Diputados para que se deroga a reforma laboral, porque non haberá recuperación de dereitos, non haberá recuperación de emprego, non haberá recuperación económica en tanto en canto exista esta reforma laboral e siga vixente esta reforma laboral. Que os supostos compañeros de viaxe que temos, UGT Comisións, están servindo de pretexto no diálogo social para retrasar a derogación da reforma laboral, porque a ministra é a primeira que fala abrazándose con UGT Comisións, aludindo a que a mesa do diálogo social é donde vai a vir a derogación da reforma. Mentira! O que virá aí será, en todo caso, unha solución que non servirá para nada, porque cada día que pase desta crise a patronal está consumando esa saída perfecta que ten nas súas mans, que é a aplicación despiadada e implacable da reforma laboral, donde destruen postos de traballo e as nosas condicións de vida.